¿Qué tal? ¿Cómo están? Muy buenas noches y bienvenidos a un nuevo debate aquí en Televisión Ferrol. Bueno, ya han visto cómo en los últimos días se conformaban los diferentes gobiernos locales, una vez celebrados los plenos de investidura, y ahí nos vamos a centrar esta noche. Nos vamos a detener ahí porque queremos centrarnos en la manera en la que se han conformado los ejecutivos municipales, un asunto que ha levantado cierta controversia en las últimas semanas, y no solo a nivel local, también incluso podríamos decir a nivel autonómico y a nivel estatal. Una controversia que viene provocada por el hecho de que no en todos los municipios gobernará el partido político más votado por los ciudadanos el pasado 24 de mayo, sino que lo hará una coalición de partidos que en algunos concellos es de 2 y en otros de 3 o más fuerzas políticas. Por ponerles algunos ejemplos, en la ciudad de Ferrol el Partido Popular ha vuelto a ser la fuerza más votada, como lo había sido en el año 2011, alcanzando los 11 concejales, aunque este grupo, como saben, ya no gobierna en la ciudad. Y sí lo hace, por cierto, una coalición de fuerzas como son Ferrol en Común y Partido Socialista, que suman esa misma cifra de ediles, 11 concretamente. Y en otros concellos cercanos a este, como por ejemplo Fene, la situación es similar. La victoria del Partido Popular con 7 ediles no ha servido para que el exalcalde Gumersindo Galego continúe gobernando. Ahora en este municipio la situación viene marcada por un gobierno tripartito en el que se integran Bloque Nacionalista Galego, Partido Socialista y Somos Fene. Bueno, y en otros municipios, en cambio, la fuerza más votada sí es la que gobierna, aunque en algunos casos lo hace en minoría, lo que obliga al partido en cuestión a buscar apoyos puntuales o tratar de llegar a un acuerdo permanente para dar estabilidad al concello correspondiente. Bueno, en fin, son algunos ejemplos y todas estas cuestiones que les acabamos de describir nos llevan a cuestionar la ley electoral, a preguntarnos si es justa o si discrimina a los partidos históricamente con menor presencia en los ayuntamientos. Y también hablaremos sobre la legitimidad de esos pactos entre partidos que no han ganado las elecciones frente a otros gobiernos municipales donde sí gobierna la lista más votada, aunque en minoría. Y surge aquí también otra pregunta importante: ¿qué fórmula de estas dos representa mejor la voluntad de los ciudadanos expresada en las urnas? También debatiremos hoy sobre la estabilidad de los gobiernos, algo sobre lo que se ha hablado mucho en las últimas semanas. ¿Solo está garantizada esa estabilidad cuando gobierna un partido con mayoría absoluta? Vamos a también intentar dar respuesta a esa cuestión. Bueno, y en definitiva, y ya para terminar el programa, concluiremos con la pregunta de si se debe cambiar la actual ley electoral y qué propuestas alternativas a ella pueden ponerse sobre la mesa. Y bien, para hablar de todos estos asuntos nos acompañan hoy el portavoz adjunto del Partido Socialista en Ferrol, Bruno Díaz. Buenas noches, bienvenido. Buenas noches. También tenemos con nosotros al alcalde de San Sadurniño, Secundino García Casal. Buenas noches, alcalde. Buenas noches. Y también tenemos con nosotros a la concejala de Ciudadanos en Ferrol, Ana Rodríguez Masafre. Buenas noches, Ana Rodríguez. Buenas noches. Bueno, y como ya han visto, el tema pues tiene su enjundia, tiene su miga, y antes de, meternos en cuestiones muy concretas, pues les voy a pedir a los invitados en líneas generales un análisis de la ley electoral que actualmente está en vigor. Señor Díaz, por comenzar por usted. Bueno, a lei que temos actualmente en vigor é unha lei que leva funcionando moito tempo en España, desde todo o período democrático. As modificacións da lei son mínimas, exceptuando casos concretos en determinadas comunidades onde se teñen producido cambios normativos en beneficio xeralmente da forza no goberno. Por tanto, é unha lei que leva un recorrido importante, que supoño que ten contribuído do mesmo xeito que outro conxunto de normas ao desenvolvemento do país dende que temos democracia,
o que non quere decir que sexa unha lei perfecta que non poida ser modificada ou, cando menos, que non poida introducirse o debate sobre posibles modificacións na lei, sobre todo nos tempos nos que, como vemos, pois os entornos sociais, económicos, políticos son tan cambiantes, pois o que non cabe dúbida é que pois esta lei debe ser tamén sometida a cando menos debate, reflexión, poder abordar melloras ou non, pero sempre dende análise específica de determinadas cuestións. En xeral, toda a lei electoral está composta por unha serie de elementos, cada un dos cales pretende articular pois a representación democrática dunha determinada forma. Cando se fala de leis electorais no sentido de se son xustas ou non, hai moito que discutir e moito que debatir, porque a noción de xustiza, cando falamos de termos democráticos, é unha cuestión controvertida. Simplemente para dar un exemplo, cando se fala de introducir a proporcionalidade electoral en termos absolutos, pois estamos falando de eliminar o reforzo electoral que determinados territorios poden ter e que ese reforzo tamén contribúe en moita medida a cohesionar en determinados momentos pois un Estado. Do mesmo xeito que todos os resto de posibles modificacións que se fan na lei, é dicir, por cada suposta vantaxe atopamos un elemento que, por outra parte, acaba condicionado no sentido contrario. Por lo tanto, o que sí que creo que compre facer análisis serios, con tranquilidade, dende a confrontación de opinións das diferentes forzas políticas e sociais, e non modificacións da lei con tintes ventaxistas ou electoralistas que se fan desde determinados momentos por determinadas forzas que ven peligrar o plus que unha determinada lei nun determinado momento pode otorgarlles frente a outras modificacións. Bueno, pues muchas gracias por ese primer análisis. Buscamos ahora también la perspectiva de otro partido, en este caso el Bloque Nacionalista Galego. Bueno, alcalde, ¿qué análisis inicial puede hacer de la ley electoral en vigor ahora mismo? Bueno, a lei electoral en vigor, iniciou Bruno, ahora, froito da transición a unha lei electoral pensada incluso para favorecer o bipartidismo, é dicir, cando se aprobou esta lei, a lei de D'Hondt, aplicando a lei de D'Hondt, o que se reforza son as maiorías, o que se pretendía naquel momento, supoño que era favorecer o bipartidismo puro, é dicir, sin máis, é dicir, esta lei as minorías salen perxudicadas porque a circunscripción electoral da que se está falando, sobre todo en eleccións ao Estado, a provincia quedan prímase moito as forzas maioritarias, co cal as forzas que non se presentan en todo o territorio pois sempre están en desventaxa, non? Por lo tanto, eu entendo que a lei nese aspecto, nese punto, pois non é o xusto que debería ser, non representa, non é proporcional, todo proporcional que debería ser coas correccións que decía Bruno que tamén teña que ter, porque senón primaría os territorios con máis poboación sobre outros, non? Coas correccións que serían, pero non coa proporcionalidade que otorga a lei de D'Hondt, que é totalmente desproporcionada, valga a redundancia, non? Por lo tanto, eu penso que para reformar unha lei, porque despois dun proceso electoral sempre se abre este debate, sobre todo por parte do PP, curiosamente, pero por unha cuestión de cálculo electoral única e exclusivamente, non sin reflexionar. Para modificar unha lei electoral, pois o primeiro que hai que facer é analizalo ben, que poñer encima da mesa que lei electoral se quere tería que ser unha cousa co máis amplio consenso posible. O que non se pode facer é andar modificando leis electorais en función dos intereses partidarios dunha forza ou doutra, non? Por lo tanto, eu considero que se abre ese debate, se dá esa posibilidade, o que hai que facer é falar de todo, poñer todas as cuestións encima da mesa. A circunscripción, cal é a circunscripción que hai que utilizar, o mínimo
un mínimo para ter representación, é dicir, se o mínimo ten que ser o 5% ou o 3% ou non ten que ter un mínimo, é dicir, por poñer un exemplo, o BNG nestas eleccións municipais en Vigo, correspondéndolle un concelleiro, quedou sin concelleiro con 7.000 votos porque non chegou ao 5%. Por lo tanto, entendo que cando se fala de reformar esa lei hai que poñer encima da mesa todas as cuestións e ten que ser con un consenso moi amplio, senón non se pode estar modificando as regras de xogo en función dos intereses de unha forza política ou de outra, non? Bueno, y señora Rodríguez, ¿qué análisis puede hacer Ciudadanos de esta ley electoral en vigor? Bueno, Ciudadanos, al tiempo, reafirmando un poco lo que están hablando aquí los compañeros, ¿no? Sí, es cierto que esta ley orgánica pues, sirvió en su momento pues, para llevarnos de una transición a una democracia y de manera además muy correcta, pero que tienen ciertas disfunciones ya desde un inicio. Quizá no tanto por el sistema del cálculo de Ohm en sí, sino por la mezcla de ese cálculo, que es un sistema que intenta llegar a la proporción, efectivamente, sino también con la mezcla de las circunscripciones provinciales que la constriñe y los topes del 3 en caso de elecciones estatales y del 5% en cambio en el caso de elecciones locales, que hace que efectivamente conlleve finalmente a disfunciones tales como que partidos quizás que tengan un espectro a nivel nacional de un 5 a un 15% no se vean representados y en cambio se vean representados partidos concretados en ciertas zonas de confluencia muy determinadas con mayor representatividad que los que puedan tener en el resto de España, ¿no? Todo eso efectivamente genera pues, problemas y discusión. Y en todo caso sí que debería hacerse un debate y una reflexión y efectivamente la modificación o las modificaciones que se tuvieran que hacer tendrían que ser efectivamente consensuadas por todos los partidos políticos porque es lo fundamental. Esta ley ha funcionado, que genera, ya digo, disfunciones y pueden ser modificadas en consenso. Bueno, pues sin duda hay muchos aspectos en concreto que analizar de esa ley electoral en vigor. Se hablaba ahora, por ejemplo, del mínimo del 5% para obtener representación. ¿Cuál es su opinión sobre ese porcentaje en concreto, señor Díaz? Ben, pois ese porcentaxe en determinados momentos pode ser un porcentaxe elevado, é obvio. Explicaba pois ese cundido alcalde de San Rauniño o caso de Vigo. Non temos ir máis longe que Ferrol, onde sucedeu algo parecido cunha forza política que tendo, de acordo co cálculo da lei de Don, representación suficiente para ter un concelleiro, por non ter acadado ese mínimo do 5%, pois quedou fora. Ahora ben, en moitos, ou na maioría dos sistemas electorais, introdúcese xeralmente un mínimo para pois axustar unha mínima representación exixida de cara a ter representación despois pois, nas distintas institucións. Entón, evidentemente unha cuestión que non é menor, que moitas veces estas mínimas reformas que se teñen feito sobre as electorais teñen incidido, por exemplo, en subir esa porcentaxe, en Galicia se fixo, para pois menguar a representación de forzas minoritarias e, pois, en contrapartida, reforzar a representación de forzas maioritarias. Evidentemente, eu penso que, independentemente de que en tempos o Partido Socialista pudese terse beneficiado, entre comillas, desa situación, eu penso que é certo que a lei electoral existente en determinados momentos especialmente pois supón un déficit de representación toda vez que a proporcionalidade por abaixo queda moitas veces reducida. En todo caso, a mí non me gusta falar de que é unha lei que fomenta o bipartidismo, porque parece que cando se fala de que fomenta o bipartidismo enténdese en que fomenta os partidos existentes, non ten que ser así. O que fomenta é unha realidade en que os partidos maioritarios teñen un plus. Eses partidos durante un tempo foron uns, pero agora poden ser outros, por exemplo. Quer dizer, non é que beneficien os partidos políticos concretos, sino que pois prima a representación de partidos maioritarios en detrimento dos que teñen unha representación menor. Agora ben, o problema, como aquí tamén se plantexaba, mezcla diferentes cuestións. O tema da circunscripción é unha cuestión que tamén é importante. Claro, aquí estamos falando de que se utilizan circunscripcións provinciais, que un ente como a provincia que ten unha,
que deriva dunha confección do Estado antigua, que ao mellor pois, choca pois, co estado das autonomías actual, que pois, tamén, nese sentido, introduce correccións en sentido negativo ao tema da representación. E ademais, unha última cousa, sobre todo cando se pretende facer un análisis sobre unha reforma electoral. Estamos vendo que hai diferentes elementos, o tema do mínimo, o tema do cálculo electoral, o tema da circunscripción, o tema da articulación a través de partidos políticos ou a través de listas, etc. Pero cando se fai unha reflexión sobre unha reforma electoral, o que hai que ver é por que se quere cambiar e cales son os elementos que se queren mellorar. Porque fanse plantexamentos de reformas electorais nun sentido tramposo, e o problema da lei electoral nos termos que se plantean últimamente, sobre todo, é que non permite que gobierne a forza máis votada. Ben, un planteamento totalmente falso, porque, bueno, falaremos despois cando ao longo do debate, pero evidentemente eso non ten que ver exactamente coa cuestión da lei electoral, senón coa cuestión da práctica política. O que hai que ver é que representación se quere primar a determinados territorios, porque estamos falando dunha lei pois, que permite, por exemplo, que para irnos sitios fora, por exemplo, que un sitio como Huesca, onde vive pouca xente, pois ten unha representación por riba do que se correspondería noutro caso, e que determinados poblacións onde se agrupan moita xente, pois como pode ser en España, Andalucía, Madrid, etc., pois que ese peso poboacional sexa contrarrestado, en cambio, porque esa representación se dilúe ao longo dos territorios. Entón, o que hai que ver, en primeiro lugar, é que cuestións en concreto se queren mellorar. Se é un problema da representación das forzas minoritarias, o problema é que non permite que eso ten que facerse dentro do consenso. Despois, toda modificación que se faga en unha lei electoral xera novamente dinámicas negativas, por definición, porque establecense estrategias de acordo con o funcionamento da lei que pois, os defectos que pode ter non se aprecian até que a lei nova se pon en manifesto, pero ao final o funcionamento das forzas políticas, etc., articúlase de acordo coa lei existente, de forma que xurden novos problemas ou novos déficits que teñen que ver coa lei que está funcionando, por unha dinámica de adecuación ás regras do xogo. Digamos que antes se refería un pouco a los criterios que están establecidos ahora para conseguir representación o no. Hay diferentes criterios, numerosos criterios que podrían ser cuestionados, ¿no? en un debate como este, ¿no? Claro, o importante é, en primeiro lugar, establecer por que se quere reforma electoral. Non é o mesmo reforma electoral para que a lista máis votada goberne que para correxir déficits que pode haber de representación, ben por territorios, ben por forzas minoritarias, ou ben porque estamos ante unha lei excesivamente rígida na cuestión da elección dos propios representantes, con listas pechadas, etc. Pero primeiro é ver cales son os problemas que se queren plantexar. Dende o consenso, habería que consensuar eses problemas. Eu creo que é a primeira cuestión na que as forzas políticas non están moi de acordo, porque os planteamentos que se van son moi diferentes. Dende unha forza minoritaria que quere que se amplíe a representación das forzas minoritarias, eliminando os mínimos, etc., dende forzas que, como non teñen articulado a súa práctica política no marco dunha convivencia democrática nun sentido práctico de interlocución, diálogo, pois entón plantexan reformas da lei que reforce prácticas que hoxe pois son antiguas. Bueno, hablando de criterios, antes hablábamos, alcalde, de ese 5%, un criterio con el que, bueno, el BNG no acaba de estar de acuerdo, ¿no? No BNG consideramos que canto máis impedimentos se pon para que a representatividade o que deciden os veciños e as veciñas nas eleccións teña representación, pois menos calidade democrática ten o sistema, non? Por lo tanto, canto máis alto ese mínimo necesario para ter representación, máis xente vai quedar sin representación directa na institución, non? Por lo tanto, nós entendemos que hai que poñer o mínimo exixible, é dicir, é o 3, nós entendemos que nin tería por que ser o 3, é dicir, o que saia co sistema proporcional que se empregue na lei, é dicir, o que saia, non habería por que poñer un mínimo, co cal estaríamos fomentando
que toda a xente que expresou a súa opinión mediante o voto tuvera representación. Polo tanto, nós consideramos que canto máis se eleva, que foi o caso galego, no caso galego, nun momento determinado, o PP propuxo subir ao 5% precisamente para reforzar a maioría, para que forzas minoritarias non acabaran representación no Parlamento galego. E iso vai en perxuízo da calidade democrática. Estaríamos hablando más que de porcentajes de número de votos, en el caso que estaba exponiendo. Es decir, no fijarse tanto en un porcentaje, sino en que si hay un número de votos, poder tener derecho a representación. O número de votos necesarios para ter representación en función do sistema que utilices. Nestes momentos empregase a lei de D'Hondt, pois que a lei de D'Hondt sae un reparto, e se ese reparto che dá unha representación, se non tes un mínimo, pois terías a representación que che dá o propio sistema. Por lo tanto, nós entendemos que canto máis limitación se pon, menos calidade democrática ten, menos calidade democrática hai. Despois, aquí falábase, realmente, é dicir, os cidadáns, a preocupación grande dos cidadáns nestes momentos non está sendo estes debates, porque cando falamos de a lei electoral, ademais do sistema que se emprega para o reparto dos representantes e tal, a lei electoral abarca moitísimas máis cousas. Abarca, é dicir, vivimos nunha sociedade onde un porcentaxe moi grande de persoas ainda levan as papeletas da casa. É dicir, isto é un caso insólito en Europa Occidental, casi no mundo. No mundo democrático é insólito e non se cambia porque non se quere cambiar. Hai cuestións como, por exemplo, a utilización dos medios públicos para que todas as opinións, todas as organizacións teñan oportunidade. É dicir, todas esas cuestións influyen na calidade democrática dun sistema que é máis que o método que vas a utilizar para repartir. É dicir, que se pon ese debate encima da mesa, como decía antes, única e exclusivamente por cálculo electoral. Aquí antes sacaba Ana unha cuestión que aí sí que hai diferencias incluso ideolóxicas, é dicir, cal é a circunscripción que hai que empregar. Nós defendemos a comunidade autónoma. Primeiro, o utilizar a provincia distorsiona o resultado, é dicir, sin ir máis lonxe, Castela e León elixense moitísimos máis diputados, moitísimos máis non, 6 ou 7 diputados máis que en Galiza, con menos poboación que Galicia, porque son moitísimas máis provincias. Por lo tanto, distorsiona o resultado. E son moitas provincias onde se elixen 4 ou 5 diputados, o mínimo, co cal as dúas forzas maioritarias levan seus diputados, prácticamente todos os diputados en todo Castela e León, co cal o resultado, o que estás facendo é acentuando o bipartidismo. Se a circunscripción electoral son as comunidades autónomas, coas correccións que haiba que facer para garantir, para que non primar as comunidades autónomas con máis poboación sobre outras, con todas esas correccións, eu entendo que a representación incluso do Estado sería moitísimo máis xusta do que é actualmente. Eu entendo que é discutible todo, non comparto, hai forzas políticas que teñen moita implantación en Madrid, tamén non hai que decir, Madrid é moi grande, que sempre están co mismo discurso, non? Es que nosotros tenemos el 2% de los votos a nivel de Estado. Bueno, sí, pero tes representación solo en Madrid. Canto ten o PID en Galicia? En Galicia é residual. O PID ten, se sumas todo, o PID ou o Ciudadanos está nestes momentos non tanto, nestes momentos ten máis, pero, é dicir, hai forzas políticas, sin ir máis longe, a Falange, a nivel de Estado, sumas todas as circunscripcións electorais, podemos estar falando de que teñen 50, 60, 70 mil votos. Probablemente o mellor máis que algunha forza que se presenta nunha comunidade autónoma e seña minoritaria. Probablemente máis, pero iso non quere dicir que seña máis representativa, porque non é representativa en ningún territorio do Estado. Prácticamente é residual en todo o territorio. Se sumas todo, claro, con os criterios que están establecidos. Porque se utiliza esa circunscripción, canto máis grande a circunscripción, claro, máis primas o voto, sobre todo das grandes aglomeracións urbanas, neste caso Madrid ou Barcelona, non? Bueno, seguimos hablando de criterios. ¿Qué opina la representante de Ciudadanos, señora Rodríguez, sobre ese mínimo del 5%? ¿Cree que es una barrera, digamos, demasiado alta para saltar para algunos partidos? Es una barrera que, como dije ya antes, también aquí repiten mis compañeros ahora, lo que fomenta es bipartidismo, que no estamos hablando de dos partidos concretos, sino dos partidos que puedan estar en el momento gobernando y que se alternen, ¿no? Como está pasando ahora. Entonces, ese 5% efectivamente es una barrera.
o el 3% también en las generales, ¿no? De todas maneras, poniendo un ejemplo del sistema de circunscripciones provinciales, vamos a ver, por ejemplo, voy a señalar el resultado del PNV en el año 2008. Saca 6 escaños con exactamente, vamos a decir, tengo aquí el ejemplo, 306.128 votos, por ejemplo, ¿no? Esos mismos resultados o parecidos los saca UPyD, tienen en el PNV 6 escaños a nivel autonómico, y a UPyD se le da un escaño cuando tiene más votos incluso que todos los votos de la comunidad autónoma, ¿no? Ese tipo de problemas, ya digo, son disfunciones que en todo caso se deben estudiar y corregir. Que fomenta el bipartidismo, y claro, y que la Constitución dice que tiene que ser un sistema proporcional, y hablamos de sistema proporcional, y evidentemente, en cuanto se exige un 5, un 3 o un límite, y no se corrige las disfunciones que puede acarrear eso, lo que lleva es que haya una representación de ciudadanos que han votado pues, a ciertos partidos que no quedan reflejadas en la voluntad en una urna. Y entonces, democráticamente hablando, yo creo que hay que intentar eso, limar tanto por un lado como por el otro, e intentar llegar a algo con un criterio más proporcional y algo más. No voy a hablar de justicia, justo sería en cualquier caso, pero estudiarlo y sí efectivamente corregirlo. Bueno, sin duda son criterios importantes. Y bueno, seguir analizando y desmenuzando esta ley electoral y otro asunto que también se habla mucho cuando se acaban de producir elecciones, ¿no? Se suele repetir este debate, el de las listas cerradas. ¿Qué opina, señor Díaz, el Partido Socialista de este asunto, ¿no? Por lo menos a nivel local? Vamos a ver, o mesmo que decíamos antes, pois, falar de listas abertas ou pechadas, a mí eu estou disposto a abordar calquer tipo de debate, pero o que sucede con estes debates é que van ligados a reformas moi amplas, é dicir, é inviable plantexar a introducción de listas abertas nun sistema que como única modificación introduce ese cambio, porque é do mesmo sitio que falamos coas circunscripcións. Aquí o que finalmente sucede é que a lei electoral en xeral, pois, como xa se decía, resulta dun momento histórico determinado, cuns obxectivos determinados de promover a estabilidade como un ben recoñecido de determinados sistemas electorais, e que seguramente en un determinado momento foi unha cuestión que propiciou ou permitiu que pois, un país en unhas determinadas circunstancias puidese avanzar. Agora ben, os tempos cambian e é necesario revisar determinadas cuestións. Dentro desas cuestións está a lei electoral, pero está a mesma estrutura institucional do Estado, e hai cuestións que quedaron pendentes de abordar, como por exemplo o tema do Senado, que vai vinculado tamén a este tema das circunscripcións, seguramente, pois sería necesario conxugar pois esa proporcionalidade global a nivel de Estado, falando que no límite sería unha circunscripción única, non? Na que todo o reparto de forzas se fai de maneira proporcional, sen ningún tipo de cortapisa, con a cuestión da representatividade en determinados territorios de determinadas forzas, que tampouco se pode obviar precisamente para fomentar a cohesión dun determinado Estado, país, institución, etc. Co tema das listas pasa parecido. Non é unha cuestión exclusivamente do sistema electoral, senón que ten que ver tamén con como funcionan as institucións, a lei de partidos, o funcionamento articulado desas institucións a partir de partidos que teñen forza tamén na liña de garantir unha determinada estabilidade e cohesión en determinados momentos. Creo que, como digo, todas esas cuestións teñen que ser revisadas porque os tempos teñen cambiado e exixe, a ciudadanía exixe poder participar máis e de outra forma, e ter máis capacidade de decisión, pois, porque a xente está, como se dice, está máis formada, ten posibilidade de ter máis información e porque ten exixe poder coparticipar de decisións que se toman. Listas abertas, eu estaría disposto a introducilo nun análise electoral serio, pero que debemos ser conscientes de que, como decía antes, toda modificación introduce os seus problemas en os sitios onde existen ese tipo de funcionamentos, pois tamén hai erros detectados que
ao mellor nos encontramos que para correxir determinadas cuestións o que propiciamos é outros problemas diferentes, pero tamén graves. Entón, o que compre facer un análisis serio, conxunto da lei electoral, tamén na liña que decía Secundino, de outras cuestións que quedan ao marxe do reparto e que teñen que ver coa propia calidade da democracia, de como se participa e da pluralidade da información, da correxir determinados comportamentos pouco democráticos que parece que costa bastante extinguir das nosas prácticas, incluso co tempo que xa ten pasado, pero o que hai que facer unha revisión de conxunto, dentro do conxunto das forzas, e non revisións electoralistas que se fan antes das eleccións porque ten unha previsión dun resultado que non lle gusta moito e despois das eleccións con quen a vista do resultado gustaríalle que houvese unhas normas un pouco diferentes. Este tipo de cuestións que teñen que ver co funcionamento das institucións e das estruturas dun país hai que facelo con seriedade, participando conxunto de forzas políticas e sociais, analizando ben cales son os problemas que se queren correxir e cales son os problemas que poden surdir introducindo modificacións. Senón, pois está moi ben para encher debates como este ou en outros sitios, pero realmente non permiten avanzar en modificacións que hagan coparticipa a ciudadanía nun momento no que a xente o exixe, e o vemos en moitos casos naquelas eleccións ou procesos electorais que están máis cercanos e nos que a xente ten máis posibilidade de participar, que realmente, ao final, exixe ter posibilidade, cando menos, de participar. O mellor despois non a utiliza, pero o que queden é ter esa posibilidade de decidir máis cousas das que decide. En esa liña estaría o tema de abrir a funcionamento dos partidos, que algo se vai avanzando moi lentamente por propia inercia dos partidos que ven esa necesidade e intentan articular mecanismos para dar esa oportunidade aos seus propios militantes, a ciudadanía, de poder decidir cousas, pero cunha lentitude manifesta que moitas veces choca coa velocidade con que modifica a sociedade nestes momentos. Bueno, e que opina el Bénega, alcalde de las listas cerradas? Bueno, vamos a ver, listas abertas no Estado español hai nas desde a transición no Senado. Eu penso que dos que estamos aquí na mesa, eu non sei se hai algún que sepa quen é o senador que máis votos tuvo nas últimas eleccións daqui, que non coñecen ninguén, porque é un debate totalmente trucado, claro. Véndesenos das listas abertas como o non vai máis en calidade democrática, cando realmente o das listas abertas o que estás fomentando é o individualismo, o presidencialismo. É dicir, no modelo actual do Estado español, e se os partidos políticos son instrumentos que son necesarios para un bon funcionamento dun réxime democrático que representan a maneira de participar nunha democracia, o das listas abertas é unha cousa que choca contra iso, choca totalmente contra iso, non? É dicir, vímolo onte na Deputación de Lugo. É dicir, había uns acordos e un señor votou totalmente en contra do criterio da súa organización política. É dicir, iso non é o que queren. Os cidadáns o que queren é que os representen ben, os cidadáns o que queren é que lle resolvan os problemas, o que non queren é que se vai ás institucións a facer totalmente o contrario do que lle estás prometendo, non? Por lo tanto, é dicir, o de listas abertas ou listas cerradas, eu defendo listas cerradas, é dicir, eu se formo parte dunha candidatura, eu formo parte dun proxecto colectivo, non son eu, unha persoa individual, é dicir, as listas abertas están ben para modelos, hai os concellos abertos, os concellos que non chegan a determinado número de poboación, as eleccións son listas abertas. Incluso nas eleccións sindicais, para eleccións de delegados sindicais en empresas de menos de 50 traballadores, son listas abertas. Ti votas pola persoa do sindicato que queira cada un, ou podes votar por un dun sindicato ou outro do outro, pero hasta determinado número. Cando estás falando de unha representación, por exemplo, nun Congreso dos Deputados ou nun Parlamento, unha lista aberta é fomentar o individualismo. Entendo que é moitísimo máis democrático as listas pechadas. Iso non quere dicir que as organizacións non teñan que rexirse por principios democráticos. É dicir, iso non quere dicir que unha organización non teña que elixir democráticamente as persoas que forman parte desa lista. Pero estánnos dicindo iso persoas que ao mellor non se cortan un pelo en decir va aquel en aquella lista, ou aquel é el que elegí. Vamos a ver, as organizacións políticas teñen que funcionar
funcionar con principios democráticos, ten que funcionar democráticamente. Por lo tanto, todo iso está fora do debate, non? Por tanto, o que hai que exigir é que os partidos políticos elixan as persoas que forman parte das candidaturas dun xeito democrático, e non que se autoelixan sempre os mesmos, non? Eso todo o mundo está en contra desas cuestións. E son as cousas que hai que correxir, non? É dicir, para mellorar a calidad democrática dun Estado, dun país, dun territorio, pois hai moitas maneiras. Unha, tendo leis electorais que señan froito do consenso e dun razonamento de chegar a uns acordos máis amplios posibles en función do que queres conseguir, non? En función diso, é ter leis que perduren no tempo, é dicir, no momento en que teñas un consenso que perduren no tempo. Non podemos estar cambiando leis electorais cada proceso electoral en función do resultado que tuveramos. Pero hai moitísimas cousas que hai que cambiar e parece que esas cousas nunca se falan e non se queren falar. Nunca se quere falar da utilización dos medios públicos en igualdade por parte de todas as organizacións políticas, dos públicos ou incluso dos privados que teñen publicidade institucional, por exemplo, que é un debate que nunca se dá, e nunca se dá porque organizacións políticas que non son maioritarias e que non teñen ese poder, pois son incapaces de forzar ese debate. Bueno, estaría hablando en ese caso, antes hablaba de los propios partidos, ¿no? Cómo organizan sus listas, de ese orden, ¿no? De que hablamos de primero, segundo y tercero, se eligiese democráticamente, ¿no? Es decir, creo que antes se refería... No BNG elixímolos democráticamente. Elixímolos sempre democráticamente, desde que existe BNG. Asambleariamente, polo tanto, máis democrático que iso non existe. Predicando con el ejemplo en este caso. Bueno, y seguimos hablando del tipo de listas. Señora Rodríguez, ¿qué prefiere Ciudadanos? ¿Listas cerradas, listas abiertas, listas semicerradas? No, vamos a ver, si Ciudadanos está totalmente a favor de las listas abiertas. Creemos en la participación democrática. En primer lugar, hablo de dos clases de participación democrática, tanto la interna de los partidos políticos y, por tanto, pues estoy de acuerdo con el sistema de primarias o de algún tipo de elección de los candidatos de una manera democrática, por los afiliados y simpatizantes. Eso por un lado. Y por otro lado, efectivamente, también creo que la democracia externa, o sea, que los votantes pueden tener la satisfacción, en este caso con las listas abiertas, de poder elegir no solamente y votar a un partido determinado, sino también a las personas que quieren que estén en ese partido y que estén gobernando. Y lo digo muy sencillo, hay gente aquí, pues bueno, no digo aquí, ¿no? Pero digo a nivel nacional o gallego o local, pues que ha repetido a lo mejor en legislaturas y demás, y que ha estado en listas cerradas, y que a lo mejor si tuviera que confrontarse pues con la elección de los propios votantes y ciudadanos a una lista, pues no entraría y primaría los ciudadanos, primarían pues a otras personas. Quizá no voy a hablar de más valía, porque no hablamos de valía, hablamos a lo mejor de criterios, pues bueno, cada ciudadano ahí tendrá su criterio. Entonces, darle más poder a los ciudadanos. Efectivamente, en este caso, sí, a los afiliados. Que puedan elegir, a los afiliados en cuanto a la democracia interna. Y en cuanto a los votantes, a los ciudadanos en general, en cuanto a la democracia externa. Y entonces la persona pues que no está haciéndolo bien o no hace bien totalmente su trabajo y que está en un partido que a lo mejor sí lo está haciendo bien, no tiene por qué estar primada y salir con la persona, el compañero que tiene al lado, que a lo mejor ha trabajado mucho y va de segundo, de tercero, de quinto. Yo creo que ahí sí el ciudadano tiene que saber elegir. Y entonces es la manera de renovarse y de intentar hacerlo cada vez mejor. Entonces, tampoco creo que sea, así como dice aquí Secundino, un tema de personalista o de grandes personalidades. No, porque hay quiero decir, personalidades será para el primero a lo mejor, pero es que habrá un segundo, un tercero, un cuarto, un quinto, que a lo mejor el quinto pues es el 21 de esa lista. ¿Por qué no? Entonces, en Ciudadanos, desde luego, la democracia interna y externa la tenemos totalmente, creemos que hay que favorecerla y estamos de acuerdo en ella. Abogáis, señor Rodríguez, aboga Ciudadanos por una remodelación en ambos campos, ¿no? Bueno, también sí es cierto, efectivamente, sí, la remodelación, en nuestro partido ya hay una serie a través de los estatutos y demás, hay una serie de normas, eso es evidente, y normas las habrá en todas partes, pero sí es cierto pues que aboga ya por la participación activa de los afiliados
Y después lo que abogamos también es por dentro de, efectivamente, lo que no podemos decir listas abiertas sin ningún tipo de reflexión. Aquí lo que dice también el compañero Bruno, pues sí, estudiándolo, mirándolo y demás, pero una propuesta seria sobre esas bases. Y quizá también lo importante es elegir el tiempo en el que hacer esa reforma, porque antes el representante del Partido Socialista hablaba de, bueno, no hacerlo justo antes ni justo después, según, bueno, pues según nos vaya, ¿no? Como suele decir en la fiesta, ¿no? Eso no puede ser según nos vayan a la fiesta, eso tiene que ser con una reflexión de todos los partidos, sentarse y hacer un cambio de la ley y de todas estas cuestiones que se están aquí debatiendo en la mesa de una manera seria. Y ya, bueno, ya, claro, que faltan 8 meses para las nacionales, a lo mejor también diría que también hay... Pero bueno, después de las nacionales, la siguiente ya, es que quedan 4 años, ahí empezar con una reforma. Es decir, coger el momento para evitar suspicacias. Para evitar suspicacias, efectivamente. Bueno, pues vamos a seguir hablando de la ley electoral, pero lo haremos en unos segundos, porque vamos ahora, bueno, pues a tomar un pequeño respiro y seguiremos hablando de esta ley y también de otro asunto que yo les proponía al principio, de esos pactos que se han dado pues en muchos concellos de la comarca y a nivel estatal, ¿no? Ya que las elecciones han sido pues en todos los municipios de España. Como decimos, seguiremos debatiendo en unos segundos, les esperamos ahora.